Comezamos este domingo e serán todos os domingos siguientes a partir de toda esta semana. Como un reto que nos lanzamos todos aqueles que fixamos as andainas saudables o pasado verán, pois convertiuse nunha realidade. Pois eso, como digo, despois dunha broma, pois empezou a traballar na idea, no proxecto, porque surgiu a idea de que nos parecía, que se facíamos e organizábamos o Camiño de Santiago, tendo en conta o ano santo no que nos atopamos. Puxemos un límite máximo de 40 persoas, dado a situación que estamos a vivir por culpa da pandemia, porque temos que comentar que esta andaina vai ser por en grupos, tal como está a legislación, de 8 máis 1, é dicir, 8 participantes, un monitor. Entón temos que dividirlos en grupos para non ir todos juntos, non? Guardando sempre as medidas de seguridade oportunas. Cada persoa paga unha cuota que ascende a 120 euros, na cal se inclúe os monitores, seguro e o apoio e froita e auga para todo o percorrido. Atreverse a apostar pola xestión cultural, pola activación cultural, neste caso de un componente importante deportivo, porque é unha actividade que requiere un certo esforzo físico, que chegar a Santiago de Compostela camiñando, pero despois tamén ten un importante componente cultural, no senso de que se comunican dos núcleos históricos, como a propia Acrópole na que estamos agora mesmo, de Monterrey, ata Santiago de Compostela. É unha franxa estándar bastante cómoda para poder camiñar. O grupo era permanentemente guiado por técnicos que dividirán eses diferentes grupos.